Quero tamén, pois especialmente darlle as grazas á Asociación Rede, coa que hoxe estivemos reunidas, que é unha asociación de persoas pois, que teñen os seus familiares en residencias, e tamén queremos enviarlle pois, toda a nosa solidaridade e cariño a esas persoas, tanto residentes como personal que traballou nas residencias, e as familias que sabemos que pasaron meses moi duros, meses moi difíciles, e unha situación na que é importante pois, que se saquen conclusións. Estivemos vendo como a Covid atacou nun xeito moi importante no noso país as residencias. De feito, case a metade dos falecementos pola Covid en Galiza producíronse en residencias, e creo que ese feito debe levarnos a unha reflexión a respecto de que fallou, cal é a situación actual e como debe de ser o modelo de futuro, non? Nestos tres ámbitos no que nos entendemos que hai que traballar. Ten que haber unha investigación sobre que pasou nas residencias para que concentren case a metade dos falecementos por Covid, analizar que fallou con un obxectivo moi claro, e é evitar que esta situación poda volver repetirse no futuro. Por eso, un dos compromisos que nos temos a partir do próximo 12 de xullo, se temos a responsabilidade de liderar o país, é acabar con ese modelo privatizador e poñer en marcha unha verdadeira rede de residencias, empezando por construir 7 residencias nas 7 grandes cidades, garantindo que van a ser xestionadas desde o ámbito público e que ese sexa o primeiro paso no desenvolvemento dun verdadeiro servizo galego de benestar.